A Xunta de Galicia está a pôr en marcha o Plan de Transporte Público Metropolitano nas 7 grandes áreas urbanas de Galicia. Un plan cuns obxectivos claros: duplicar o uso do transporte público e chegar a 126 millóns de desplazamentos en transporte público en 2015. E cun compromiso: implantalo nos 7 núcleos principais. E por que este plan? Por unha razón máis que lóxica: facilitar a todos os galegos a posibilidade de moverse en transporte público en Galicia. E falamos de autobús urbano e interurbano, de tren e de transporte de ría. Como se vai levar a cabo? Creamos 4 programas. O programa de integración tarifaria, que se basea na división do territorio en zonas e cóbrase unha ou outra tarifa en función dos saltos de unha a outra, cunha gran vantaxe: transbordos gratuitos. O programa de integración física. Trazamos novas liñas, creamos intercambiadores e incrementamos as paradas, conectamos as redes urbana e interurbana, e todo é máis sinxelo. Programa de incremento da oferta. Creamos novos servizos para que o transporte público chegue a todos os recunchos. Programa de información de infraestructuras. Renovamos e melloramos os medios de transporte e os seus servizos e información. Todo cun só documento: a tarxeta de transporte metropolitano. Con ela chegan tarifas mellores. Ao comprar a tarxeta, tes liberdade para subir a todos os medios de transporte da zona cunha gran vantaxe: os transbordos gratuitos. Co Plan de Transporte Público Metropolitano chegan ademais outras vantaxes como a implantación de novas tecnoloxías ou a introdución da tarxeta metropolitana social, con descontos adicionais a determinados colectivos. Se todos usamos máis o transporte público, gañaremos en calidade de vida e coidaremos o noso aire deixando un lugar mellor ás próximas xeracións. O Plan de Transporte Público Metropolitano xa está en marcha. Súbete a él.